Ola a todos! Esta é unha petición para os fans de Sailor Moon, especialmente os fans galegos. Seguro que recordaredes esta canción, verdade? Xabarín Club é un programa infantil e xuvenil da Televisión de Galicia que foi posto en antena o 18 de abril de 1994. Xabarín tróixonos por primeira vez en galego a Guerreira Lúa, máis coñecida como Sailor Moon, e agora quero que todos os fans de este anime, especialmente os galegos, nos unamos todos para pedir o seu retorno. Que opinades? Afíliate! Sou no Rosal, no Ribeiro en Valdeorras, busco un socio para ser máis. Nas Mariñas, Valadouro, Bergantiños, Monterrey, en Fisterra ou no Courel, algún socio ten que haber. Somos poucos xabaríns que temos que ser 100.000. No colexio ou na escola temos que pasar a bola. Un exército de berros, oink, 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 oink. Este berro pra volar, xabarín popular. Socio, busco un socio. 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 Vigamos no retorno de Sailor Moon! Hoxe cumpren anos Pablo, Xulio e Raquel, Ana, Gloria, Estefanía, Pepe, Rosa e máis Miguel. Que fastía aí parado, non che gusta este alalá, non te líes, fai pandilla, escribe xa a TVG. Socio, busco un socio. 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 Que regrese Sailor Moon! Somos poucos xabaríns que temos que ser 100.000. No colexio ou na escola temos que pasar a bola. Un exército de berros, oink, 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 oink. Este berro pra volar, xabarín popular. Socio, busco socio. Socio, busco socio. Socio, busco socio. La Guerreira Lúa! Socio, busco socio. Socio, busco socio. Socio, busco socio. Sailor Moon! Socio, busco socio. Socio, busco socio. Socio, busco socio. Pois iso mismo, busco socios para unirnos na petición do regreso de Sailor Moon. Pois con máis motivo, Xabarín. Despois de ser tantos anos do Clube da Galega, concederarnos este pequeno desexo, non? Tantas esperanzas postas nas palabras que dixeches fai uns anos. Según decías, Sailor Moon regresaría, pero despois de algunhas outras series. Mais aínda así, o tempo pasa e nin as series que anunciabas, nin Sailor Moon regresaron. Queremos que traigas de volta a Guerreira Lúa.
cumprirás a túa palabra. Non? Ou acaso a palabra dun Xabarín non conta nada? Para todos aqueles que non poidades sintonizar a TVG ou non poidades ver Xabarín Club por algún motivo, non vos debedes preocupar, xa que Xabarín Club está subindo á súa páxina web os capítulos dos animes que está emitindo, como por exemplo Dragon Ball Kai. Podredelo ver na súa páxina web. Así que, un voto máis para que Sailor Moon regrese, non? Vamos alá. Empecemos a nosa xuntanza polo regreso de Sailor Moon. Este é todo por hoxe, pero mañán máis e mellor.